Olá, pessoal, tudo bom? Beleza, galera? Olha, mais um sensacional, não te digo nada, novamente com o suporte, com o auxílio de José Manuel Barbosa, lá de Ginso de Lima. Podem atravessar normal lá, que ninguém vai esquecer de nada, tá? A fronteira tá tranquila. E Paulo Mirais de Ordes. Eu cismei falar em Paulo Ordes, gente. É porque eu botei aqui no Zap Paulo Ordes. Paulo Mirais de Ordes, na Corunha. Tranquilo, galera? Tudo bom? Tudo bem. Beleza. Gente, é muito interessante essa parte da ortografia e do significado, porque também vocês podem solicitar as dúvidas dos lugares onde vocês nasceram, onde vocês viveram, onde os seus parentes vieram, né? Então, se vocês tiverem alguma dúvida sobre o significado de algum lugar, pergunta que a gente vai responder com o tempo. Valeu? Bom, galera, é o seguinte, hoje é chegou aqui 4 palavrinhas. Nós estamos falando sobre os topônimos da Crunha e depois vamos falar de outros lugares, mas temos 4 lugares que vamos tirar essa dúvida agora. Primeiro, Abanha, Camarinhas, Magnon e Opino. Paulo, como deveriam estar essas palavras em galego-português? O galego internacional, que também podemos chamar de língua portuguesa. Ben, pois, como temos xa comentado en vídeos anteriores, temos o dígrafo, o NH, non? En palabras como estamos aquí a comentar, Abaña, Camariñas, Mañón, non? Ese NH escrito na Galiza por causa de ter aceite pois, a institución lingüística que é que normativiza a nosa lingua, escolleu a letra ñ do castellano para representar o que é o NH no resto do romance galego-portugués. Entón, se alguén de fora non, vir aquí a Galiza, o que debería é de entender que ese ñ é como se fose o NH, non? Uhum. Escrito fora de aquí, para non ter ningún tipo de dúbida. E a respecto, por exemplo, do mañón, que acaba, neste caso, na ortografía utilizada polas institucións lingüísticas galegas, escolleran o N como a nasal final nas palabras, o cual é excepción na norma internacional, non? Existen algunhas palabras, mas son moito poucas, tipo hifen ou cousas do así. Na Galiza é establecido ese N como norma, mas antigamente, en textos medievais, podemos achar acabado en N ou en M, diferentemente das dúas formas. Entón, a forma de representalo, ese mañón, dunha forma internacional, sería con NH e acabado en M, por exemplo, mañón. E esas formas acabadas en OM son típicas galego-portuguesas, mesmo en Portugal ainda hoxe se conservan algúns lugares onde aparecen ainda na escrita on e non aun. Sim, Que sim, quero sim. dicer que para facelo, digamos, a forma xa actual portuguesa, ese on debería de se transformar nun aun. De tal forma que sería, pois, mañán, a forma en que unha persoa de fora debería pronunciar este topónimo, non? Ok. Axeitado, como digo, a forma internacional o que afora, que tamén poderían pronunciar mañón sen problema ningún. É Uhum, dizer, uhum. mañón é a forma típica de aquí e así é como escrevemos, logo poderían escrevelo, pois mañón a forma máis galega ou mañón unha forma máis internacional da palabra, non? Ou como se entendería fora. Gostei. Legal. Mas é opino ou é opinho? Pois aquí, até onde eu sei, eu nunca ouvi piño, nunca. Sempre sentín pino. Então vamos lá. Vamos, então, Paulo, vamos com o nosso amigo José Manuel Barbosa. Nos ajude, por favor. Vamos começar com a banha. Bom, a baña penso que ten pouco misterio. Consultando o dicionario de Carlos Durán, a baña pono todo xunto. A, V ou V, A, N, H, A todo xunto, non?
mas eu teño certas dúbidas, porque a palabra baña significa en galego portugués, podemos procurar en cualquier dicionario portugués, baña, que significa a gordura de porco. Sim. A gordura de porco é a baña. Non? Entón, mesmo, eso é unha palabra tamén céltica. Unha palabra tamén céltica que ven de Banua, W, B-A-N-W, W-I-A. Esa palabra derivou en baña. E mesmo hai connatos en irlandés e en galés. Banu, Banu, terminado en W en galés, que significa porco. É o nome que chaman o porco. E tamén hai unha palabra gaélica, escrita B-A-N-B, non sei pronunciar, desculpa, sei pouco de linguas célticas, a pesar de que é unha paixón miña tamén saber delas, mas na Galiza non hai estudos célticos, e debería velos, porque é algo fundamental. Sim. Mas esas palabras son palabras que significan en gaélico, irlandés, e en galés, porco. Entón eu penso que baña tiene que ser con B, e tiene que ser a palabra independente do artigo, mellor tal vez non levar artigo, mas sí pronunciar como cando dicemos Coruña, na Coruña, pues, o artigo está pues, non como parte do topónimo, sino como un artigo que se acrecenta. E aquí tamén, a baña, pues, o topónimo é baña, e o A pues, está como forma artículo acompañando o nome cando se me fala da palabra. A respecto de Camariñas, tamén teño que dizer que, segundo Xino Martins, e tamén dá, 2 e 2 dan 4, Camariñas tamén parece ser unha palabra céltica. Tamén está composta por unha preposición, que é cat, e logo tamén temos un sustantivo, que é morenas, ou non morenas de estar cabelo moreno, non? É unha palabra céltica que significa mariña, algo que está perto do mar, non? Entón, cat, morenas, significa aquilo que está abaixo no mar, non debaixo do mar, sino visto desde arriba, abaixo, na ribeira, ao lado do mar. Caraca. E é unha planta que ocupa grande parte da rexión atlántica da Península Ibérica e da costa atlántica francesa. É unha planta que ten un fruto que é como unha boliña pequeniña, branquiña, como se fora unha pérola, que é comestível, é moito rica, e que lle dá nome á vila de Camariñas e tamén a pobo do Caramiñal, que tamén... E faz licor con iso. Sí, claro. Camariñas, Caramiñas, son dúas variantes da mesma palabra en distintas rexións. A respecto de Mañón, eu onte estive a procurar información ao respecto de Mañón, e non achei nada referente a iso, ou nada que me pudera convencer. Contei algunha cousa, non? Alguna cousiña así, como, por exemplo, que a palabra monios significa monte. O aumentativo, munionen, podía, dizer, os montes grandes podían dar en Mañón, non? Incluso pensei na palabra Moenia. Moenia en latín significa muro, unha palizada destas militar. Moenia, tamén aumentativo, moenionen, tamén podía dar Mañón, mas non terminei de ficar convencido con elas. Entón, dándolle unhas cuantas voltas, eu achei, isto non o ten Xino, porque non achei no libro dele das tribus galaicas a etimoloxía da palabra Mañón, mas eu pensei que Mañón podía vir de unha palabra composta de mag, por un lado, aniae, do outro, e a terminación one. Magione, maganione. Mag significa chaira, en céltico, en gaélico irlandés tamén significa chaira. O lugar onde están os deuses é na chaira. Hai unha chaira na altura, nesa chaira é onde viven os deuses, non? É o Valhalla dos vikingues ou o ceo dos cristãos, non? Mag é onde viven, demoran a morada dos deuses. Anie é a deusa Anu, a deusa Mai. Entón pode ser a chaira de Anu. A terminación onen di aquilo que é relativo a. Entón, maganionen podía dar tranquilamente aquilo que é relativo a chaira onde vive a deusa Anu, ou Anu. É meramente especulativo, ao mellor teño pouca credibilidade ou pouca razón no asunto, mas facendo traballo de probeta, de meter os ingredientes nunha probeta ou noutro, dame, porque maga
perde o G, pode perdelo tranquilamente. Certo tamén é que na pronuncia do lugar, Mañón é quen di Maañón, con duplo A. Entón, aí dá para pensar que entre A e A podía haber algo. Entón, tamén me deu para pensar que ese Magañone podía ter lógica, non? Seguindo os esquemas mentais do profesor Ishino, que foi que nos formou realmente neste pensamento, non? E a respecto do pino, darnos conta de que a palabra empinado significa unha cousa que está de pé, ou que se está... Non, aquí na Galicia dice algo está pino cando algo está moito empinado. Mesmo en Ourense hai un lugar, un bairro semi-rural que lle chaman o Pino. O Pino. Entonces, é un lugar semi-rural, se digo, mas para ir por as rúas dese lugar, todas as rúas son pinas, son empinadas. Entón, tal vez, non é tanto piño como sinónimo de piñeiro, sino pino como sinônimo de empinado. Caraca. Pô, galera, então é isso aí. Continuem comentando, continuem perguntando, e temos aqui agora 2 professores para nos ajudar, tá? Paulo Fernandes Mirais, lá de Ordes, na Cunha, e o professor José Manuel Barbosa, que está em Ginso de Lima. Valeu, galera! Forte abraço para todos e até o próximo. Não te digo nada. Valeu! Ok. Valeu. Valeu. Esse valeu vai pegar.